Aquí. Benvidos todos a esta nova sesión do ciclo Ciencia na Casa. En esta ocasión imos volver a falar un pouquiño sobre cultivo sobre plantas carnívoras. Nesta ocasión imos centrarnos no cultivo e temos aquí para falarnos de plantas carnívoras como na anterior ocasión a Paula Estevez, que tratará varios temas sobre o cultivo, sobre o mantemento das plantas carnívoras e diferentes posibilidades de como mantelas, se non me confundo, non, Paula? Sí, imos ver un poquinho que é o cultivo básico das principais plantas que se traballan, polo menos nos centros de floristerías máis comuns. Vale, pois sen máis case imos comezar a presentación. Recordade que podedes deixarnos as consultas que consideredes durante a charla no chat que está aí disponible, ou podedes consultarnos xusto despois nos comentarios ou no noso enderezo electrónico info@micogalicia.es. Deixo a ti, Paula, comenta o que Perfecto. vayas. Sí, pois moi ben, benvidos a todos a esta segunda charla sobre plantas carnívoras. Como vos dicía, veremos o que é o cultivo básico, polo tanto, se tedes dudas sobre o que son as plantas carnívoras e os distintos tipos que hai, sempre podedes volver a revisar a última charla que fixemos sobre plantas carnívoras para poñervos un pouco ao día. Entón, como dicía Andrés, podedes facer as consultas que vexades oportunas ao final do vídeo e, sen máis dilación, pois imos dar paso a esta charliña. Espero que sexa dos 40 minutos aproximadamente, intentarei ir rapidiño para que non estemos aquí demasiado tempo e aí iso imos. Entón, antes de empezar a falar de cultivo, imos facer un mini repaso moi rápido que son as plantas carnívoras, non? As plantas carnívoras non deixan de ser plantas que se veñen adaptando ao longo do tempo a asimilar nutrientes das súas capturas, que xeralmente son insectos, vale? E os mecanismos que teñen para poder facer isto son as súas follas, que están adaptadas en forma de trampas, de moi distintos tipos, e que ademais poden presentar pois distintos sistemas de atracción, que poden ser cores, cheiros, e tamén toda unha maquinaria metabólica dirixida a poder digerir e absorber os nutrientes desas presas. Se comparamos unha planta normal con unha planta carnívora, o que ímos ver a primeira vista é que as súas follas non son como as dunha planta normal. Xeralmente son poquiñas, teñen xa unha estrutura moi concreta adaptada ao tipo de trampa do xénero desa planta, e que, polo tanto, non vai a ser capaz de traballar ao nivel fotosintético que ten unha planta común. E, por outra banda, tamén podemos ver que as raíces que presentan xeralmente son moi poquiñas, moi reducidas en tamaño, co cual as raíces o que van a ter unha función moi reducida, van a adherirse ao sustrato, por dicilo así, e obter del pouco máis que a propia auga do medio, prácticamente ningún nutriente. E como consiguen entonces estes nutrientes? Pois a través precisamente das trampas, que o que van a facer é pois capturar distintos tipos de organismos dos que obter eses alimentos. Co cual, e debido a isto, se comparamos en imaxes, por decirlo así, podemos ver que son plantas que nun medio normal non van a ser capaces de competir con outras, xa que a nivel fotosintético non van a ser capaces de obter suficiente enerxía para crecer a mesma velocidade que outras plantas. É precisamente por isto que teñen unha distribución moi limitada a zonas moi concretas do planeta, que xeralmente son zonas moi encharcadas de auga ou polo menos moi húmidas, vale? Sobre todo podemos velas distribuídas en zonas do trópico, e ademais aproveitan zonas que outras plantas non poden digamos, invadir ou vivir nelas. Pode ser, por exemplo, pola acidez do solo, que xeralmente viven en solos moi ácidos, ou incluso con residuos tóxicos ou metais pesados. Entón, esta característica é o primeiro que nos vai a limitar a hora de escoller os materiais que imos empregar para o cultivo. E se falamos de cultivo, digamos que unha das primeiras cosas que se nos ven á cabeza é que tipo de sustrato utilizar para cultivar estas plantas, non? Por tanto, polas características que vimos ata agora das plantas carnívoras, teríamos que usar un sustrato que fose pouco nutritivo,
porque os nutrientes van a vir sempre das súas capturas e non é necesario que estén presentes no substrato, que sexa ácido ou lixeramente ácido, que é o que están adaptadas, que teña unha boa retención de auga, porque imos ver máis adiantes que precisan ter disponible a auga ao longo de todo o tempo, e tamén pois evitar o uso de fertilizantes polos motivos que comentamos, que non van a ser útiles. Entón, se falamos de substratos para carnívoras, eu creo que o que temos que destacar principalmente é a turba. A turba non deixa de ser material vegetal en descomposición, xeralmente formado por este tipo de musgo que se chama esfagno, e que durante moitos anos, en condicións de enchoupamento de auga, por exemplo, en turbeiras ou en humedais, estivo a degradarse por distintos hongos e bacterias, pouquiño a pouco, e sen prácticamente oxígeno, co cual é un material moi especial. Vai ser moi ácido, sobre todo a turba rubia en comparación coa negra, que xa está un poquinho máis procesada, e aínda por riba pois retén moi ben o que é a auga, co cual vai nos servir estupendamente para cultivo de plantas. Incluso o propio esfagnum vivo, non procesado como sería o caso da turba. A parte deste, bueno, aquí tedes unha foto da turba negra, que xa me olvidaba, que sería un poquinho máis oscura que a turba rubia, que é un poquinho máis clariña, non ten outro misterio. A parte deste substrato tamén podemos obter en tendas pois substrato xa especializado para carnívoras, que basicamente xeralmente turba rubia ou outro material orgánico, como por exemplo mezclas con cortiza, fibras de coco ou incluso corcho. Pero tamén podemos utilizar, aínda que non é o máis adecuado, un substrato universal, vale? A planta non vai morrer por utilizar este tipo de material se non temos outro, ou incluso se precisamos mezclalo porque non temos suficiente turba. Pero, bueno, se queremos facer as cousas de forma ideal, sería mellor contar co caso anterior, que sería a turba. Bueno, moitísima xente tamén pois o que fai é distintas mezclas de turba con distintas cantidades de cortiza ou fibra de coco, bueno, é un pouco a elección de cada un. Por outro lado, tamén teríamos que ter en conta que non deberíamos empregar exclusivamente un substrato orgánico, xa que é moi fácil que se compacte, que se perda a súa capacidade de aireación, por dicirlo así, incluso de retención de auga. Como podemos solventar isto? Pois temos en tendas moitísima cantidade de substratos inorgánicos, é dicir, de pedras, por decirlo así, que podemos empregar para mezclar, principalmente co substrato que sería neste caso a turba, que nos van a axudar a drenar ben a auga e, por outro lado, tamén a aportar un poquinho máis de porosidade a ese substrato que para a planta vai a ser positivo a longo prazo. Entón, temos, por exemplo, aquí a arlita, a perlita ou a vermiculita, que son bastante comuns e non demasiado caras e que podemos obter en prácticamente calquer sitio. Despois, en internet ides encontrar unha inxente cantidad de información, vale, de miles de combinacións, de xente que estivo a practicar que lle iba mellor para as plantas ou non. É dicir, tedes moitísimas opcións, esta tabla está moi ben, por exemplo, do señor Pierre, pero, bueno, que teñades en conta que non temos que utilizar o produto máis raro e máis caro do mercado para producir e cultivar en boas condicións as nosas plantas. Eu, persoalmente, o que recomendo é traballar con turba rubia, de acordo, mezclada un poquinho pois con arlita, con perlita, a que encontredes no mercado, pois máis ou menos unha proporción de 70 ou 80% e un poquinho deste material inorgánico para aportarlle esa porosidade. A min, por exemplo, gústame facer unha capa final de 2 dediños, por exemplo, na maceta, nada máis, de un poquinho para facilitar o drenaxe, co mesmo material que empreguemos, arlita, vermiculita, incluso cortizas. E tamén, pois, empregar unha capa, se posible, viva, ben do musgo esfagnum ou tamén de outros musgos vivos. Por que? Porque ter este material vegetal vivo, por un lado, vai a evitar que se nos evapore moita agua desa superficie, e por outro lado, como xa veremos, o tiesto, ao ter que conter bastante auga, é moi fácil que nesa capa superficial en contacto co aire empecen a aparecer pois distintos fungos, vale? Se temos estes musgos aí presentes, pois van a ocupar, digamos, ese espazo e van a facer un poquinho máis fácil o cultivo. É importante que non sexan plantas tampouco que crezcan moito, porque xa falábamos de que non deberíamos de ter cousas moi competitivas coa nosa planta. Polo tanto, pois musgos sin saliños ou, idealmente, o esfagnum.
Esta combinación pues daríanos, de novo, como falábamos, un substrato pouco nutritivo, ácido, con unha boa retención de agua e non temos por que empregar ningún tipo de fertilizante, co cual en xeral é bastante económico para traballar con el. A min, polo menos, este é o que máis me gusta e mellores resultados me deu. Por outro lado, podedes preguntarvos, vale, traballamos con este substrato, pero cada canto tempo teño que cambiálo? Pois como veíamos, as plantas prácticamente non van a utilizar ningún nutriente deste substrato, polo tanto, de 2 anos cara arriba. O sea, eu tiven alguna planta que en 6 anos non lle cambiei nada e a pobriña aguantou. O ideal sería que cada ano e medio, 2 anos, pois, bueno, renovemos parte ou todo o substrato que temos na maceta ou no lugar onde estemos a cultivar. Recordade que non é precisa fertilización, e máis non é recomendada porque pode ter algún efecto inhibitorio do crecemento e deberíamos de facelo sempre ao final do inverno, vale? Xusto no momento no que a planta vai despertar, é positivo cambiala aí e nunca antes, de acordo? Por se acaso agotas as reservas que ten de enerxía antes do inverno. Neste momento, xusto no fin de inverno, tamén podría ser un momento adecuado de propagación, o veremos un poquinho máis adiante, pero bueno, simplemente para que teñades en conta. Entón, a parte do substrato, unha das cousas que máis nos van a importar a nivel de cultivar as plantas vai a ser o rego, verdade? Pois ben, no mundo das plantas carnívoras hai un debate exageradísimo sobre que as plantas son moi sensibles e só podemos regalas con auga de chuvia, auga procedente de humidificadores ou ben incluso auga destilada comprada en farmacia. Vale, eu xa os digo que isto é unha parrafada, non vos fiedes deste tipo de exageracións. Na auga que temos en España, polo menos na metade dela, especialmente aquí en Galicia, é unha auga moi blanda, é dicir, que contén moi pouca mineralización e, por tanto, podemos utilizala sen ningún problema durante toda a vida da planta. Agora, se alguén prefere utilizar auga da chuvia porque ten un cubiño, unha terraza ou un xardín de onde poder obtela, pois perfecto, non habería ningún tipo de problema. E agora, máis importante, que cantidade e que frecuencia de rego deberíamos utilizar? Pois isto tamén é algo que en todas as guías imos ver exageradísimo. E temos que ter en conta o que nos di, por un lado, as guías, que xeralmente se fan noutros países con outras condiciones climáticas, moitas delas tamén nos sitios orixinais digamos, de vida, de hábitat desas plantas, fronte ás que temos aquí en Galicia. Entón, comento-vos o mecanismo e agora mesmo os coidado que temos que ter con elas. Para traballar coas plantas carnívoras, para cultivalas, o máis cómodo polo xeral é traballar pois en pequenos tiestos. É o máis cómodo que cada tiesto teña un platiño pequeno ou incluso unha bandesa que podamos botarlle certa cantidade de auga que durante varios días, de forma paulatina, esa auga vaya chegando ata as raíces das plantas. En principio isto é máis cómodo, pero bueno, sempre podemos regar de forma tradicional evitando mollar demasiado as follas e as trampas, vale? Entón, o substrato, seguindo todas as guías e as condicións que precisan estas plantas, sempre debería estar húmido. Pero remarco moito este sempre, porque aquí temos unhas condicións moi concretas, vale? Galicia é moi húmida, aquí non chegamos ás temperaturas exageradas que se chegan noutros países e, por tanto, eu personalmente recomendo un rego máis reducido, de acordo? Podemos botarlle no platiño un pouco de auga, bueno, un pouco, 2 dedos de auga, por exemplo, que a planta teña auga suficiente para 2-3 días seguidos e, nese terceiro día, parar o rego. Podemos darlle un marxe de 24 horas para que a terra seque un poquinho, tamén entre oxígeno, vale? Non ter completamente enchoupado a maceta todo o tempo e despois xa volvemos a regar. Eu creo que isto é moi recomendable, sobre todo en plantas que non veñen en moi boas condiciones, que é o habitual dende os centros de xardinería ou as floristerías, ou polo menos cando fixechedes algún cambio con ela, traedes para a casa de outro sitio, como a tenda, ou ben xusto despois do inverno están un pouco débiles. Entón, é mellor, neste caso, penso que regar un poquinho de menos que de forma tan exagerada como nos recomenda. E despois, por suposto, revisar a planta para ver que precisa. Hai veces que poderemos aumentar un poquinho máis as cantidades de auga se vemos que a planta precisa. Repito que é mellor regar en
cantidades que en exceso, porque moitas veces temos formación de hongos, de algas, incluso certos ennegrecementos que poden estropear a planta. Así que sempre moito cuidado con isto. E outra das características moi importantes do cultivo das plantas sería a luz que precisan. Vale? Isto vai a depender moito segundo teñamos o cultivo en interior e en exterior. De novo, as guías van nos recomendar que canto máis sol, mellor. Pero de novo, temos que ter moito cuidado con isto. Sempre é mellor un poquinho menos de sol ou traballar simplemente con luz indirecta en vez de luz directa, vale? Por o xeral son plantas que lles gusta moito, moito a luz. Entón, deberíamos intentar situalas en zonas moi iluminadas, pero ter cuidado de que se lles dá a luz directa sea durante non nas horas máis centrais do día e tampouco demasiado tempo. Este factor é unha das cousas que moita xente ten problemas cando compra unha planta carnívora e lee as guías de cultivo, porque collen unha pequena macetiña e a deixan na terraza a pleno sol de mediodía. Que problema ten isto? Que se o facemos con plantas nun xardín, bueno, aínda non hai tanto problema, porque toda esta terra está a regular a temperatura que chega do sol, pero nesta macetiña cócese en 5 minutos, co cual moitísimas veces temos problemas de morte de planta precisamente por traballar en macetas pequeniñas que se recalientan moi rápido. Entón, sempre cuidado de se traballamos neste tipo de macetas ou de espazos, pois evitar eses excesos de calor que non sempre son bons. Eu ata agora, as situaciones de maior éxito no que é o cultivo de plantas carnívoras están sempre relacionadas con isto. Ventanas que reciben luz prácticamente todo o día, sobre todo durante a mañá, pode ter luz directa tamén, pero evitando sempre un poquinho ese sol directo de mediodía. Pero o importante é que ao longo do día sempre teña esa luz indirecta o máximo posible, de acordo? Así é como podemos conseguir pois, unhas plantas como vedes aquí en moi bo estado. Outra opción tamén podría ser os invernadoiros, xa que evitan esa luz directa, de contacto directo coas follas, non temos tanto problema de quemaduras solares, que tamén pode ser unha opción moi boa. Hai resultados que están moi ben conseguidos con este tipo de sistemas. E por outro lado, para a xente que lle gusta o tema de terrarios, pois tamén podemos utilizar lámparas. Se estamos en casas interiores que teñen moi poquinha luz e queremos ter as plantas carnívoras, pois podería ser unha opción. O único que temos que ter en conta que xeralmente se traballa con un período de luz un poquinho máis alto, dicir 16 horas de luz e 8 de noite, e o máis importante é que as lámpadas poidan aportar pois luz do espectro de luz azul e vermella principalmente, que son as máis adecuadas para o traballo fotosintético das follas. O normal pois serían as luces que podemos atopar por internet ou tendas especializadas e despois pois temos, por exemplo, luces LED de última xeneración que xa traballan especificamente nesas ondas de luz, pero, bueno, neste caso xa para traballos máis profesionais e que, por outra parte, pois teñen a parte negativa estética, non? Que non é unha luz moi agradable para ter pois nun terrario en casa, por exemplo. E, por último, sobre o tema da luz, comentarvos que é precisamente o número de horas de luz que presenta a planta, esa calidade de luz que teña, a que vai influir sobre todo na coloración vermella que vai ter, de acordo? Hai moitísima xente que ten, por exemplo, as dianoeas, a Venus atrapamoscas, de color verde durante todo o ano, non saben por qué. Moitas veces pois é por falta de luz ou de cantidade suficiente de luz, vale? A luz vai ser a que nos influya na coloración das trampas. E, como estábamos a falar, pois temos aquí o conflito de onde cultivar as plantas. O facemos en interior, en exterior, en terrarios. Eu creo que as plantas carnívoras poden cultivarse en calquera destas condicións. Eu, personalmente, prefiro o cultivo interior porque é máis controlado que un cultivo exterior e, por outro lado, os terrarios teñen unha gran inversión de materiais e tamén un gran esforzo no que controlar as condicións que hai nese terrario para que todo vaya ben. Pero iso depende do esforzo que queramos facer. O máis importante é dicir, bueno, recordaros que os rangos de temperatura, aínda que é moi xeral, cada especie ten as súas preferencias, rondan entre os 15 e os 30 grados como moito,
É que, bueno, xeralmente é máis fácil traballar con macetiñas así un poquinho máis grandes, podemos empregar algo de luz, e, bueno, os terrarios, pois sabedes que hai todo un mecanismo detrás de fontanería e de luz que dá bastante traballo. Por outra parte, tamén se traballa máis a miúdo con macetas que sexan un poquinho máis altas que anchas, eso va un pouco en función de gustos, pero tamén para o que é a distribución da auga na maceta e a ventilación funcionan un poquinho mellor estas que estas, pero bueno, eso depende do gusto, do cuidado que queramos darlle tamén ás plantas. O cultivo no exterior, digamos que é un poquinho máis difícil controlar as condicións ambientais, é dicir, deberíamos de estar en sitios un poquinho máis cálidos do que Galicia, pero a pesar deso poderíamos ter as plantas fora, sempre que teñamos un poquinho de cuidado no inverno, de que non queden demasiado enchoupadas. En verano, por suposto, de regalas o suficiente, que eso pode ser un problema. E tamén temos estes pequeños detalles, pois miniaturas monísimas en peceras que eu, en principio, non recomendo moito, porque canto máis pequeniño é o espacio onde queramos ter as plantas, por moi bonito que sexa, máis difícil é controlar os cambios ambientais ao longo do día. É dicir, se esta pecera está preto dunha ventana, o calor que pode acadar en certos momentos é moi alto. Polo tanto, sonen ser, digamos, preparacións temporais de ter as plantas aí bonitas un par de semanas e despois desplazalas ata un sitio un pouco mellor para elas. E como podedes ver, se pensades no cultivo no exterior, pois temos miles de formas. O sea, un cultivo estándar no que é a terra, ou ben aproveitando, por exemplo, aquí tes un par de exemplos de Sarracenia Northwest, pois unha bañera antigua para tela chea de auga disponible para as plantas montadas en distintos niveis para que cada unha adquira a auga que precisa. E, bueno, hai moitísimas ideas super bonitas que se os poden ocurrir para traballar con estas plantas. Por outro lado, sí que é moi importante destacar unha característica que teñen estas plantas é que non, digamos, as plantas habituais coas que se traballa ou que compramos en calquer sitio non teñen de forma tan marcada é o período de repouso ou de dormición que ocorre durante o inverno. É dicir, as plantas durante todo o ano están traballando, producindo follas, adquirindo enerxía, invertindo en formar flores, raíces, pero en inverno as condicións ambientais digamos que non son as máis adecuadas e as plantas paran. Esta parada, no caso das carnívoras, é moi importante porque van a poder acumular enerxía, pasar o inverno completamente sin ningún cambio prácticamente, o sea, imos ver que as plantas non crecen, non forman follas novas, incluso poden chegar a secarse de todo, pero isto é moi positivo para que na entrada da primavera a planta empece con moitísima forza. De acordo? Se non pasan por un período de dormición importante, a planta pode morrer. Este é un dos defectos que teñen moitas carnívoras, como pode ser a Venus atrapamosca ou as droseras, por exemplo. Entón, que deberíamos de facer durante o inverno? Favorecer que esa dormición ocorra. Como facemos? Pois situar a planta no sitio máis fresco posible da casa, por suposto, nin de cerca das calefaccións, e ter bastante cuidado co rego, porque van a utilizar moita menos auga, polo tanto, deberíamos espacialos un poquinho máis, evitar que a terra quede moi enchoupada, vale, que este húmeda así, pero enchoupada, non? E non preocuparnos demasiado se as follas empezan a secar, de acordo? Como vedes nestes exemplos, aquí temos toda a estrutura do inverno que quedou seca e aquí novas plantiñas saindo. Xeralmente na primavera, pois xa recupera. E algo que sole ocurrir despois do inverno é a floración, que isto pode ser por un lado moi bonito de ver porque podemos ver as flores das plantas carnívoras que tamén as teñen, pero por outro lado van a consumir moitos recursos da planta. Se vemos que unha das nosas carnívoras durante o inverno non descasou ben e agora a primavera está empezando moi cansada, que casi non produce follas, o mellor que podemos facer é cortar o talo floral, vale? Podedes ver esta estrutura aquí con forma de boliña, vale? Que vai a empezar a sair, no caso da dionaea, no mesmo sitio que o resto de follas. Do que podemos facer é cortala, nada máis aparecer. Así a planta non vai a invertir recursos en formar floración. E o resto do ano, pois seguramente saca algún outro talo floral se o queremos ver cando as condicións da planta sexan mellores. Agora, se a planta pasou ben o inverno, está perfecta, tens moitas ganas de ver a floración e incluso sacar sementes desa flor, pois podedes deixalo crecer.
Eu, pola miña parte, recomendo mellor no inverno cortalas. Bueno, no final de inverno e inicio de verano. Máis que nada polo risco de que a planta poda morrer. E despois de inverno, como vos comentaba previamente, é, digamos, a época ideal para poder facer propagación asexual. Moitas das plantas carnívoras, como por exemplo as sarracenias, as nepentes, teñen un rizoma, vale? Esta estrutura que vedes aquí un poquinho máis claro, aínda que isto non é unha carnívora. E que o que podemos facer é coller pois, un extremo que teña bastantes raíz, bastantes follas e dividilo, sen máis. Con que cousas deberíamos de ter cuidado? Pois de facelo sempre en plantas que hayan pasado un inverno moi bo, é dicir que agora estén moi fortes, boten moitas follas e raíces, e podemos incluso utilizar pois eso, fungicidas para cerrar ben a herida, que cicatrice ben, que non hai infeccións, e bueno, ter cuidado sobre todo con eso, que cada trouciño de división que fagamos leve suficientes follas e raíces, ou a miña recomendación é canta menos división fagades, mellor, vale, porque iso debilita a planta, e tamén durante ese ano pois non vai a ser como unha planta normal, vai estar un poquinho máis debilitada, con un crecemento máis lento, pero é unha forma de propagar alguna destas plantas. No caso das nepentes, principalmente, que son as que forman así uns ramallos un poquinho máis leñosos, por decirlo así, se as deixades crecer a monte, como neste caso da miña planta, pois incluso poderíamos plantexarnos facer algún acodo aéreo. Nesta zona, por exemplo, aquí que temos varios brotes de follas saindo, e cando saia a raíz, pois podemos separar todo este ramallo que ven por aquí para traballar con distintos trozos de planta, neste caso, pois darlle unha poda que lle fai moita falta. Por que falamos só destas dúas técnicas? Porque en principio son as que mellor éxito teñen, no caso das rizomáticas e, bueno, destas poliñas así un pouco máis leñosas. As técnicas clásicas que se fan de sacar unha folliña, botarlle un pouco de enraizante, xeralmente teñen moi pouquiña éxito. E despois tamén hai outras técnicas específicas de cada especie, que iso xa teredes que consultalo en bibliografía para o voso caso, porque senón aquí non nos podemos meter en todos os datos e exemplos. Pero, bueno, polo menos que teñades unha idea da propagación asexual destas plantas. E, por suposto, ademais deste tipo de propagación, temos a clásica, a propagación por semente. Se conseguimos que as nosas plantas boten flores, esas flores son fecundadas correctamente, porque hai algunhas plantas pois, que son plantas hembra, outras son macho, como o caso de algunhas nepentes. Bueno, aparte de toda esa casuística, se conseguimos producir sementes, podemos reproducir as plantas e ter novas, pois neste caso, dionaias pequeniñas e outras pinículas, por exemplo. Unha técnica que usan algunhas persoas, a que as sementes en xeral son moi pequeniñas, e cando a flor xa está fecundada, bueno, o ovario está fecundado, pois ponerlle unha pequena bolsiña, un pequeno filme incluso de cociña transparente, para recoller as follas unha vez a flor madure de todo. Dixen as follas, perdón, as sementes. Unha vez a flor este madura de todo. E unha das dúbidas que moitísima xente ten con estas plantas é o tema da alimentación. Vai vos sorprender a miña resposta. É preciso alimentar unha planta carnívora se non captura nada ao longo do ano? Pois non, en absoluto é preciso. Son plantas que van a ter capacidade perfectamente de sobrevivir sen prácticamente ninguna captura. Polo tanto, eu non recomendo personalmente forzar a planta a botarlle 500 moscas encima cada semana. Se temos moita curiosidade por velas alimentarse e, por outro lado, disponemos de insectos, como pode ser alguna mosca que nos entra en casa, alguna formiga, podemos botarlle, pois, por exemplo, un par de veces ao mes alguna delas nas trampas, vale? O que deberíamos de ter cuidado é non facelo moitas veces, xa que as plantas, canto máis dixeren, antes se estropean, e, por outro lado, pois sempre adecuar o tamaño da presa ao tamaño que ten a trampa, de acordo? Non podemos meter unha rana nunha folla de 2 milímetros. Entón, con que cousas deberíamos ter cuidado? Pois, como vos dicía, que as follas ao final de facer 3 ou 4 diseccións, por exemplo, no caso da trapamoscas,
estropéanse. Deberíamos tentar cortalas, vale? Para evitar que haya texido podrido ao redor do texido san, que como vedes aquí, que ademais neste caso pois é unha planta que está con moita folla, moi vigorosa, deberíamos de quitar todas as que sobren. E no caso da dionaea, por exemplo, podemos facer este proceso se llevamos a ofrecer comida que xa este morta non se mova. Hai veces que ao non haber movimento a planta decide non digerilo. Entón hai xente que o que fai é, bueno, pegar un poquinho os lóbulos da folla á comida para que a planta detecte a presenza de nitróxeno, entón xa pegue ben eses lóbulos e comece a digestión. Coas pinguículas, as roseras, deberíamos de ter un poquinho de cuidado se lles damos de comer para non botalas xusto no centro, de acordo? Porque os restos que quedan, como ves aquí, de insectos, xeralmente acaban captando mos e incluso bacteria. Co cual, sempre é mellor que anden polo borde da folla, por se en algún momento hai unha pudrición e precisamos cortala, vale? Sempre evitando a parte central da roseta da planta. E no caso das sarracenias, nas nepentes, é moi fácil alimentales, de acordo? Simplemente deixamos caer o insecto e se por un casual vemos que o nivel de auga da trampa é moi pequeniño, podemos aumentalo un poquinho, de acordo? Con un spray ou con un contagotas, pois botar un poquinho de auga. Tampouco é bo que este hasta arriba de todo, porque senón as enzimas digestivas da planta quedan moi diluídas, vale? Non funcionaría tan ben. Sobre plagas, por exemplo, hai que dicir que non é algo prácticamente nada frecuente en plantas carnívoras, é moi raro, pero bueno, sí que podemos ter a aparición puntual de ácidos, é dicir, de pulgóns. Eu creo que os máis problemáticos é este caso, é dicir, mosquiñas do grupo dos estiáridos, por exemplo, son moi pequeniñas, parecen mosquitos, pois ás veces as larvas alimentanse en sustratos que están húmedos, precisamente como das carnívoras, e a veces poden provocar lesións nas raíces, pero tamén dos seus propios excrementos, son un bo alimento para outros fungos e bacterias, co cual eso sí que pode ser un problema se están en grande cantidade. Como podemos evitar? Pois o que os dicía ao principio, ter cuidado co rego, vale? Enchoupar a maceta non é o ideal, é bo deixar un día de repouso para que a terra seque un poquinho e se aire ben. E por outro lado, bueno, nesta foto tedes mosca blanca, que prácticamente é unha anécdota en algunhas especies de carnívora, pero bueno, simplemente porque sepades que ademais de áfidos e destas larvas poden aparecer outras cousas. Tamén pode haber alguna infección fúxica, como os comentaba, pero é bastante raro, do xénero botritis e pouco máis. Entón, antes de acabar esta charla, que parece que imos ben de tempo, perfecto, quería comentáramos algunhas das sintomatoloxías máis frecuentes dun mal coidado da planta carnívora. É evidente que a da esquerda está a punto de morrer, pero quero que pensedes durante un momento o porqué, vale? Se nos fixamos un poquinho, vemos primeiro que a maceta está prácticamente vacía. Se temos unha maceta, canta maior cantidade de terra haya, mellor, porque esa cantidade de terra vai a repartir mellor o que é a calor e a acumulación de auga e de aire. De acordo? Tamén vai ventilar mellor se temos a planta aquí no borde da maceta que aquí metida abaixo de todo. Por outro lado, podedes ver que hai ennegrecementos. Isto pode ser ben por exceso de agua na maceta, que parece que o hai bastante, e por outro lado, algunhas marcas amarelentas que poderían ser exceso de luz solar. Vale? Imos velo noutra foto. Pero bueno, parece que esta pobre plantiña, nada máis chegar da floristería, quedou nunha terraza a sol directo, enchida de auga ata arriba, e bueno, xa vemos o que pasou, non? Tamén é moi importante que nas plantas que teñamos non vexamos só as follas adultas, senón que nos fixemos tamén nas follas pequeniñas, de acordo? Porque moitas veces nos dan moita información sobre se a planta nese momento real está ben ou non. Se temos un crecemento normal de follas xóvenes e non teñen ninguna sintomatoloxía extraña, está ben, de acordo? Porque pode ser que as plantas máis maiores simplemente se estén deteriorando por idade. E, por outro lado, como os comentaba, pois, bueno, é recomendable quitar este tipo de trozos podridos, eu incluso xa cortaría estas follas por aquí, porque non fan nin fotosíntese nen nada. Co cual estamos evitando que calquer, digamos, patóxeno que poudese ver aquí, que non o sabemos, pois conecte coa planta, de acordo? E
Este sería outro caso moi frecuente, sobre todo en nepentes en sarracenias, que é o secado da parte superior da trampa. Como vedes aquí, quedan completamente resequiñas, a pesar de que o aspecto xeral das follas e de outras trampas é moi bo. A que se debe isto? Pois principalmente a falta de humidade. Temos que regar pouco a pouco un poquinho máis a planta ao longo do día, e as nepentes e as sarracenias encantanlles os sprays de auga. Eu podía pasar máis veces, pois 20 veces pola cociña, só para darlle co spray cada hora a pobre planta, e realmente o agradecen. Acordando sempre ter moito cuidado con que haya suficiente humidade no sustrato e incluso tamén ambiental, que influye bastante neste tipo de situacións. Eu personalmente, xa cando as trampas están así, pois ou ben as corto por aquí, ou directamente aquí, nesta unión da folla co resto da trampa. Podemos cortala, deixar a folla para que faga fotosíntese, pero simplemente quitar esta estrutura se está moi estropeada. E por último, aquí temos dos exemplos de plantas que están bastante sanas, pero que non están, digamos, co modelo ideal. Podes ver aquí á esquerda unha dionaea maravillosa, porque ten moitísimas follas. Se a comparamos con unha dionaea normal, podedes ver que a folla é un poquinho máis elongada e tamén un poquinho máis estreita que esta de aquí. E, por suposto, as bocas non son, bueno, as trampas non son moi rosadas. Vemos aquí un poquinho de salmón, pero pouco máis. A que se debe isto, que é moi frecuente? Pois a falta de luz. Como os comentaba, a falta de luz non vai permitir que se formen todas estas coloracións que teñen influencia na capacidade de atracción da planta. E por outro lado, a folla vai a intentar elongarse para obter máis luz da que lle chega. Polo tanto, se situamos a planta nun sitio máis soleado, pois seguramente acabe tendo un mellor aspecto. A pesar de todo, a planta está sana e vai a vivir sen problemas, é dicir, está moi ben, pero bueno, a nivel estético sí que nos pode interesar darlle un poquinho máis de sol. E seguimos falando do sol, pois temos aquí unha nepentes que podedes ver que nas follas adultas, ollo que estamos a falar de follas adultas, non das xóvenes, que a veces teñen outras cores así máis vermelliñas, presenta unhas manchas que sonen ser alaranxadiñas, un poquinho marróns, amarelentas, vale? Non é o verde clásico. Isto pode deberse a exceso de sol, vale? Mentras a planta teña isto e non teña manchas de cor marrón e a folla se quede reseca, non pasa nada. Pero é unha sinal de que igual deberíamos de evitar as horas de sol máis directas sobre ela, de acordo? Que teñades en conta este tipo de situacións porque son comuns no cultivo. Entón, como resumen, pois recordarvos que é moi importante que estas plantas dispoñan sempre de moita luz, preferiblemente indirecta ou directa en cantidades pequenas, de acordo? Para evitar problemas. Que o sustrato sempre este húmedo, pero polo menos permitirlle algo de aireación, ben por meterlle pois distintos compostos inorgánicos ou ben tamén por darlle certos descansos entre regos. Por outro lado, eu vos recomendo traballar sempre con turba rubia, que é moi sinxela de atopar, mezclada pois eso, con arlita, con perlita, calquer outra mezcla que podamos facer no sustrato para mellorar esa porosidade e tamén a retención de auga. É moi importante tamén favorecer ese descanso no inverno, de acordo? Antes non mo lo comentei, pero hai xente que recomenda meter a planta na neveira, que é unha locura. Pero bueno, sí que ter cuidado, pois ben de sacala fora se dentro de casa temos calefacción e de coidar un poquinho máis o tema do rego que non sea moi excesivo, vale? Para evitar pudricións. Se facemos todo isto, imos acabar tendo plantas estupendamente sanas e, como podes ver, impresionantes, porque realmente é a palabra para definir as plantas carnívoras, son fascinantes. E por último, antes de acabar esta charla, simplemente recordarvos que estas recomendacións que estamos a dar pois están centradas principalmente nas especies máis comuns de sarracenia, de nepentes, da hidroseras, da dionaea muscípula, tamén das pingículas. De acordo? Vai haber plantas como as darlingtonias, a utricularia, que por exemplo é acuática, que teñen un sistema de cultivo completamente diferente, vale? Polo tanto, é moi importante que sepades con que planta estades a traballar, porque incluso nestes casos, nestes xéneros que tedes aquí,
pois hai plantas que son algunhas de alta montaña ou da zona da Ártica e que precisan outro tipo de cuidados. Polo tanto, saber con que estamos a traballar e informarmos ben unha vez vayades comprar esa planta. E por último, xa ultimísimo, pois recordade o que é a responsabilidade ambiental. Tede en conta que hai moitísimas plantas carnívoras que están en un estado vulnerable ou cerca da extinción. Entón, ter o espécimen máis raro do mundo na nosa casa non debería de ser a nosa motivación. A nosa motivación debería de ser a conservación destas plantas, de disfrutalas e, por tanto, bueno, sempre intentar compralas de fontes responsables ou que polo menos sepamos que non son plantas que poden realmente proceder pois, dun roubo do que no seu hábitat protegido ou calquer outra cousa. Simplemente que teñades eso en conta. E dito isto, moitas gracias por estar aquí connosco. Espero que teñades moitas ganas de empezar a cultivar coas plantas ou se xa cultivades alguna carnívora, de habervos solucionado alguna dúbida que teñades. E non sei se Andrés pode comentarme se hai alguna consulta. Imos esperar un pouquiño. Vale. Perfecto. O único, bueno, tedes aquí dispoñible o que é a bibliografía de interés, sí, sobre bioloxía xeral das plantas carnívoras e, por outro lado, pois algúns libros de cultivo que poden ser interesantes, como este ou este. E, de novo, sempre facer referencia á Sociedade Internacional de Plantas Carnívoras, que a verdade é que fan un traballo moi bo e teñen tamén bastante información sobre cultivo destas plantas. Sí, perfecto. Fomos ben rapidiños, ben. En casa podedes velo a unha velocidade menor, porque non quería que durase moitísimo. Sí, está moi completo, eso sí que é certo. Xa podedes ter unha boa base de coñecementos sobre plantas carnívoras. Perfecto, estades todos formadísimos, entendiches todo.